La brecha salarial y la precariedad laboral han sido las protagonistas en las reivindicaciones escuchadas en la calle, pero también el abandono del rural, la tasa de envejecimiento de la provincia o la falta de inversión pública. O mercado laboral só ofrece empregos precarios, temporais, sin dereitos, o que lle impide a xuventude desta cidade, desta provincia, o desenvolver un proxecto vital digno e lles obliga a deixar a provincia buscando outras expectativas. Unha provincia onde a pobreza laboral crece día a día, é dicir, persoas que, inda tendo traballo, son incapaces de cubrir as súas necesidades básicas. É unha provincia onde temos que salir á rúa a reclamar políticas industriais que xeneren riqueza e que fixen poboación. Non podemos esquecer que é unha provincia que ten máis xubilados que traballadores e as pensións son das máis baixas do Estado. A loita continúa, non? O importante son as persoas. Se hai unha provincia en España que ten que ser favorecida da xusticia social, da que tanto predice ou tanto alardea Pedro Sánchez, esa é Ourense. Entonces, se hai unha provincia que o necesita realmente é Ourense. Entonces, o 1 de maio, como digo o noso lema, o importante son as persoas. E dunha vez por todas temos que empezar a revertir todos os ganancias das grandes empresas e das grandes multinacionais para que volvan outra vez ao peto os traballadores. Temos que recuperar os dereitos perdidos durante toda esta etapa do inicio da crise de austericidio por parte do goberno do Partido Popular.